tal, chicos? Irene Fernández, Adrián Iglesias. Que tal estades? Que tal a semana pasada que fixetes? Pois moi ben, eu encarguerme de falar da rúa. Sí. A verdade é que estivo ben a cousa. E ti, Irene? Eu estuve en postdata e, bueno, foi canto menos curioso. Foi. Pero para mí es curioso a cartelera deste fin de Eso, semana. que ben enlazaches aí. Así me Contanos, gusta. contanos. Pois mira, temos dos peliculiñas a ter en conta. A primeira é After. Aquí empieza todo. Non sei se viste, xa sabes do que estou falando. Sí, A ver. totalmente. Que non A ver, sabes? Nuria. Por favor, din meus libros religiosamente. Cando era teenager, vale. Miña frase... Bueno, enamorada perdida. Pois After é a nova 50 sombras de Grey, pero sen sombras e sen Grey. Unha cinta romántica adolescente basada nas 4 novelas de After, que, para que non o sepa, foron un fans fiction publicados en Wattpad basados en One Direction. En Harry Styles, concretamente. Concretamente. Sí. Pero por que non aparece Harry Styles que xa estivo en Dunkerque? Por que non aparece en Porque dá un pouco de pena esa película. Vamos a falar. Vou na ir a ver ao cine, a ver. Vamos xuntas, Pero vamos dá pena, quedada en Radio Escaparate. Non para- que, o sea, está totalmente en contra da miña visión agora mesmo, pero como buena fan de After que fun, tiño que vela. Claro, eu te entendo. Igual un pouco amor tóxico. Mi madre. É tóxico, amor. A ver, Sí. eu Sí. polo que escoitei por aí penso que é un pouquiño mellor que 50 sombras de Grey, ¿En porque serio? é bastante... Sí. A ver, non En hai... serio? Sí. Ah, de toxicidade, falas. Sí, que Claro, é sí, un claro, pouquinho claro. máis. Pero ainda así non se salva porque segue sendo... Algo máis tirando a 3 metros sobre o ceo. quizá. Sí, ese vibe, sabes? Comprendo. Pero bueno, endo xa a outra punta do mundo temos... A ver, quero que me digades de que crees que va esta película, ¿vale? O que xénero é, vale? Fala. De que xénero é isto? Quiero comerme tu páncreas. É algo tipo gore, como raw, algo así, crudo. Comedia. Pois é unha película dramática. Unha película de animación xaponesa con unha traducción de título bastante peculiar Sí. sobre unha chica que ten cáncer de páncreas. E iniciase como unha trama de romance. De feito, a protagonista non é a rapaza, senón o rapaz que coñece a chica, enamórase dela, e toda a circunstancia, etc. E por algún motivo deronlle este título que deu moito que falar en redes sociales. Non é o máis adecuado, non? Igual ver, non. Polo menos chama a atención. E a verdade é que Sí. choca un pouco porque sendo a Choca trama que é un... O sea, unha música dramática, Cáncer piano, todos terminal, os clips, todo o mundo llorando, e de repente, quiero comerme tu páncreas. Non, é un título un pouco... Non chama moita atención, creo. Pero bueno, a verdade é que a película ten boa pinta. Sí, pode Sí? ser, Ten pinta de bonita, destas que vas a ver ao cine. Pero está en cartelera. acabas chorando Claro, bastante, que sí. rara, non? Que está en cartel. Non escoitei Hombre. falar dela oínda. Últimamente así as películas xaponesas, digamos, fortes, sí que veñen ao cine e veñen... Teñen moito presuposto. Unha Sobre todo en pregunta. Yermo Cines. Última película que fuchedes a ver ao cine, cal foi? Fon... Shazam. Eu Shazam. vin Capitana Marvel, A Capitana Marvel. Anda. E ben. Vistedes Dumbo algún? Non, Sí. non. Eu sí. ainda non. Bueno, é unha historia normaliña, é dicir, a historia de Dumbo traída, pois é o típico mensaxe familiar de Xa. hai que encontrar a claro. familia, está ben. Está Agora ben, para mesmo todas nesta as familias semana está ben. que nesta semana para ir ao cine, que recomendaríades? Pois se estrenas estas dos e logo tamén temos outras novas que tamén hai que comentar, pero Vale, perdón, non, seguide, non te seguide. preocupes. Temos o novo tráiler de O Joker de Joaquín Phoenix. É verdade. Que non sei que vos pareceu, pero fixo explotar internet polo menos. Totalmente. Que vos pareceu? Eu non o vin, pero Eu vin tampouco. críticas sobre o Joker. Que son boas ou malas De as todo un críticas? pouco. Sí. Alguna un imaxe pouco. vistedes do novo Joker, así... Non, quen é o actor que o Joaquín interpreta? Phoenix. Joaquín Ah, Félix. ok. O de Her. Ai, no, lo sabía, está, sabía, no sí, sabía. No. sabes quen é. Sí, claro. Xa habíamos falado pensades? disto fai Sí? tempo, Sí. vale. Que pensades? É un look interesante e a verdade é que sexa unha historia que fala precisamente das orixes do Joker, que en todas as pelis como que se deixan caer cousiñas, pero nunca se fai É a dende o primeira. Ah, principio. nunca se falou de por que... Non, Anda, De construcción eso... do personaxe. porque de- sempre estaba moito da man de Batman e Claro. Como nunca pasar se lle profundizaba eso, tanto. dun nome Oye, de familia. Pode estar ben. É interesante, a min parece desde fora, polo menos. A verdade é que a xente deixalle boa pinta e a ver que tal. Que ben. Eso que sí. Pero o que temos en videoxogos, Adrián? Pois en videoxogos, vale, comenzamos cunha estrea que vai ver a luz nas últimas consolas da última xeración, Nintendo Switch, PS4 e Xbox One. Trátase de Ace Attorney Trilogy.
que é unha saga de xogos case de culto, non sei se coñecedes, que naceu originalmente para Nintendo DS. Eu estou xogando Nintendo DS. agora mesmo. Sí, un poquinho antes de que salera a noticia, como... Estás super enganchada. Sí, además estou xogando en inglés. Son xogos que enganchan moito, a ¿Sí? verdade. Moito. Vale, a ver, conta. Pois nestes encarnas a Phoenix Wright, un abogado en prácticas que se ve envolto nunha serie de casos que o arrastrarán a defender de oficio a irmá pequena da súa instructora, acusada do asesinato da mesma. Encántame. Asesinato da súa irmán. Da súa irmá, sí. Oh, Están como ambientados en Inglaterra e ponten unha tesitura no que agora todos os xuicios resolves en 3 días. Sí. Entón, ti vais pasando por diferentes casos de asesinato e tens que defender asesinos, basicamente. Este sistema de xuizos rápidos e tes que presionar os testigos, resolver as incógnitas, Entonces, tes uns días encontrar as incoherencias nas declaracións. Para onde podo xogar? No orden no... Pois a verdade é que o xogo está disponible en moitas plataformas. De feito está Porque teña moito Nintendo tempo. DS original, son varios, son un montón. Os 3 6 Attorney son estes, que son os de Phoenix Wright. Vale. Van sair, están en Nintendo DS, Sí. Nintendo 3DS, e agora xa en PS4, Nintendo Switch, Xbox One, Madre Jolín, mía, madre para- mía. e ata para móvil penso que hai unha E versión. Wii non Vale. hai Wii, pobre Wii. E Wii tamén hai unha versión do Ah, Phoenix ben. Wright. Bueno, sí, eu sí, quedeime está na por aí. Wii, Nintendo, bueno, etc. Sí. Pois En la para PSP. Nintendo a consigues moi fácil, non te preocupes. Vale. Pois iso, a ver se sacamos a luz a verdade. Entón, Qué é moi guai, divertido. qué Tens uns guai. días para investigar e logo tes que ir ao xuizo. Entonces, por exemplo, os testigos dan os seus alegatos e ti tes que ver as contradicións no seu argumento. Qué chulo, encántame, encántame. Está moi encántame. Protesto. Protesto. Podes gritarlle ao micrófono e dicir protesto. Really? e Bueno, contar o bueno, xogo. bueno. En inglés como é? Objection. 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 Y te pones ahí todos en plan, objection. Y tú, Hold ¿qué it. le pasa a esta niña? Ben, seguimos con outra estrela moi interesante para Nintendo Switch e que cada vez estánse a adaptar máis e máis xogos de gran calidade de outras consolas e mesmo do ordenador a consola portátil de Nintendo. Trátase do galardoado Hellblade, o sacrificio de Xenua. Agora explico vos de que vai este xogo, porque é moi experimental, Moi de acción curioso. e sobre todo de intriga e descubrimento persoal. Trata a historia de Senua, unha xove nórdica cuxa aldea foi completamente arrasada polos bárbaros xunto cos seus queridos que están aparentemente desaparecidos. É unha historia moi interesante, pois Senua é unha enferma de esquizofrenia na idade antiga Qué fuerte. que Como cree con la firmemente que as voces que escoitan a súa cabeza son unha especie de deuses que a chaman a unha grande aventura para resucitar o seu amado, como se pudese salvarlle a vida. Claro. Ela cree iso firmemente. Sí. É moi interesante a nivel de fidelidade que seguiron para representar as enfermidades mentais neste xogo, pois contaron no seu desarrollo cun equipo de psicólogos especializados na esquizofrenia precisamente Claro. para poder representar fielmente o que é ter unha Perfectamente. enfermidade mental e o que é vivir eso. E E a verdade non- é que o xogo é angustiante a tamén Sí. do poder. Ai, ai, ai. Poste de verdade na pel dunha persona así ¿Sí? que... Ai, Ten ai. unhas mecánicas super curiosas, por exemplo, ti vais avanzando, por exemplo, por un camiño e tes unha voz que te di, bueno, unha que te está dicindo es una inútil, non vais conseguilo, xa te Non dicen podes que estaba xogar loca, non sei que, non sei canto, Pero non sei tamén- pola que desamos tomar decisións, ou outra que te di, ve pola izquierda, ve pola dereita, desete coller un montón de cousas así, e ten unha cosa Ese que é o gancho do xogo, entón. Sí. A Digamos, voz sí. guíache. As Cada voces non é que che guíen, pero sintes o que che están sí, dicindo claro, e é como tens que podes tomar sentir decisións iso. como unha persoa que de verdade ten esquizofrenia e está vivindo Qué iso. fuerte. E non te mareas un pouco. cada vez que perdes no xogo, digamos que hai unha pantalla na que ves como unha especie de escuridade que te vai envolvendo. E se deixas que te envolva por completo, o sea, se perdes moitas veces, borranche os datos da partida e tes que volver a comenzar. Sí. É verdade que os seus o seu amante está vivo, etcétera, etcétera. Eso No, é de ao feito, final do xogo. va coa súa cabeza encima. Pero é bonito como que normalizar tamén, non normalizar, pero por lo menos saber que sufren as Claro, ten en persoas conta que que teñen era, esquizofrenia. claro, unha enfermedade que daquela Claro, daquela non... Estaba loca. Como Juana la loca. Sí, Estaría claro. vendo os deuses ou sabe Dios, sabes? Anda, Que, claro, moi na místico, idade por eso- antiga, claro. pues, ela era o que Claro, pensaba. claro. Moi interesante, a verdade. Lo Pareceme recomendo. super interesante, madre mía. é unha experiencia moi envolvente e moi curiosa. de Sinceramente, dos xogos que falaches, estes dous son super, pareceme bastante Son interesantes, moi por lo chulos, moi menos. chulos. Non é No o meu normal. gusto. Sí. Pero bueno, Pois- chicos, Pues Muchísimas recomendadísimos. Ala, a xogar. vémonos na próxima semana. A Xa, xogar. A ver todos after, xa quedaremos. Hasta loguiño. Así que zumba, nos que